Hoxe é unha data especial, non só para a Costa da Morte, sino para a historia da navegación europea. Un 7 de setembro de 1870, fai 150 anos, unha noite como esta, o acorazado HMS Captain da Royal Navy, un acorazado inglés, afundíase a 18 millas ao sur do Cabo Fisterra. Era un barco moi moderno, un proxecto moi innovador na súa época, o antecedente dos acorazados da liña dos barcos da Primeira Guerra Mundial, con un alto bordo innovador, con torretas xiratorias para os canóns, e o seu diseñador, o capitán Copperfield Coles, pois tiña na memoria, no seu deseño, o proxecto dun barco realmente moderno. Podíamos falar do primeiro acorazado moderno de Europa, non? En liña cos barcos deste tipo que actuaron na Guerra Civil norteamericana. Pero hubo problemática polo diseño original de Coles, hubo unha desviación no seu deseño, no proxecto inicial, hubo un aumento de calado que se fixo máis inestable, e logo tamén algúns pensamos que Coles o que quería era facer un barco sen vela, un barco totalmente moderno como os que hoxe, 100 anos despois, xa estaban en servicio e romperon con toda o diseño tradicional da navegación, sobre todo dos barcos de guerra, non? O seu gran proxecto, polo que pasou a historia, foron as torretas giratorias, pero eu creo que se non houbera unha desviación no diseño e tamén uns erros na construción do barco, desviando os cálculos que el tiña pronosticado para o seu monitor, para o seu captain, pois pasaría tamén a historia polo primeiro acorazado de guerra moderno. Tivo mala sorte porque apenas un ano despois da súa botadura, nunhas maniobras con outros 10 barcos da Royal Navy, afundiuse a 18 millas ao sur de Fisterra, sobre todo por esa problemática do calado, non? Hubo unha entrada de vías de agua que fixeron que o barco se afundira e sin que os demais barcos da escuadra se enterasen dese afundimento, non? Era un temporal, pero tampouco era un gran temporal, non? Senón que neste caso hai que achecarlle a desviación no diseño, a ese aumento de calado, a esa inestabilidade a causa deste naufraxio. E así foi como sentenciou a corte marcial que se levou a cabo en Inglaterra. Hai certas controversias, unha polo propio Coles, si foron eses erros seus os que propiciaron o afundimento ou si foi esa controversia, eses cambios introducidos ben polos directivos da Royal Navy, polo almirantazgo, pola falta de confianza en barcos que se apartasen da liña tradicional, tamén de os aforros nos materiais. Outra controversia tamén está dada polo número de mortes. Fálase de que o barco levaba 500 persoas, deles sabemos que se salvaron 18 por un bote de superviventes que se achegou ata Fisterra, ata a Praia da Ribeira. Estes superviventes foron uns dos que declararon no xuízo da corte marcial pola causa do afundimento e polas últimas horas deste navío. Eu xa teño comentado en outros artículos que realmente o número de vítimas, sendo tanto a miña versión como a de outras publicadas, é o máis alto dos afundimentos na Costa da Morte, é a maior traxedia da Royal Navy,
pois non coincide con eses datos de 500 tripulantes. Hai, ao ser un gran naufraxio, tivo unha enorme repercusión, unha campaña de apoio aos náufragos, as viúvas, os orfos dos mortos do Captain, e tamén se fixeron unhas placas e unhas vitrinas na abadía de Westminster en Londres que os recordan o naufraxio. Entonces, se atendemos o que falan ese memorial da abadía de Westminster, si leemos e se contamos os mortos que ali aparecen, a cifra que nos dá é a de 453 víctimas. 453 máis 18 sobrevivintes serían o total dos homes que levaba o Captain, e non os 500 que sigue figurando en cantidade de artículos, e que non só eu, sino o maior experto no Captain, que é Arthur Hawke, xa temos contado, sobre todo documentando este importante memorial que hai na abadía. Temos 2 capitáns, 49 oficiais e 402 homes, que fan un total de 453 víctimas.